de Leiva. Por que o nome, sei que unha pregunta típica, pero por que e como surgiu este grupo e como foron esos inicios? Este para Mauro, Empezo co nombre, despois de como xurdiu o grupo sí que podes contar ti, Denis, pero do nombre é unha historia curiosa, porque mira, poncho en contexto. Eu e máis Denis somos curmáns, somos, bueno, noso seu pai e máis miña nai son irmáns, entón pois coñecemos toda a vida, Denis leva toda a vida tocando, eu levo-me fixando en Denis toda a vida, e bueno, pois a parte sempre eu tive un pouco como referente, porque levamos uns aniños e para min pois sempre foi un exemplo a seguir. E claro, eu recordo que nunha comida familiar, Denis non sei se acorda, pero eu teño ese recordo, nunha comida familiar, que eu sería un neno, preguntarme algo así como cal é a tua palabra preferida en galego? Eu, a saber, podenlle dicir bolboreta, como xoaniña ou calquera pijada destas que se poñen o día das letras galegas, que suele poñer a xente que non ten conciencia pola lingua, eso para empezar. E colle Denis, e dime, pois a miña é de Leiva. Eu quedeme pensando, e claro, a mí sonaba-me de escoitarlle esa palabra a miña aboa e cousas así. E o día que estábamos mirando a poñer o nome do grupo, eu xa tiña a idea na cabeza, xa o pensar. Levei-no a todos e fixo gracia porque, claro, de Leiva é unha palabra que se usa maioritariamente pois, na nosa zona. Non é moi coñecida por aí, de feito hai artigos en internet de pois académicos como Enrique Monteagudo, que é de Muros, entón pois sí que falaba desa palabra, ademais é un pouco como que significa unha desfeita, un desastre ou algo así, pero bueno, úsase en moitos ámbitos, en moitas situacións, e claro, nós agora pois xa lle damos un pouco máis de significado, pois eu penso que conseguimos encher un pouco máis de significado o da palabra de Leiva, pois xa só co tema da banda, así que é curioso, e sobre todo como era autóctono, pois pareceunos que estaba guai. Sí, porque... Sí, a ver... Sí, Dale. Dalle ti que eres aquí o protagonista. A mí xa me escoita moito. Dalle ti. Vale. Nada, simplemente iba a dicir que, joder, o de Leiva usase en Muros, non? Tampouco é unha cousa que se use moitísimo, pero sí que escoitas a xente. Por exemplo, eu a miña nai a día de hoxe dio moitísimo todavía, en plan, unha de Leiva, tal, sabes? En plan, mía, un Cristo, unha desfeita, tal. E usase mogollón. E nada, joder, a verdad que me pon os pelos de punta sempre escoitar a Mauro explicar isto, non? Porque é unha pregunta que nos fan a menudo. E a verdade que tocar con Mauro, pues, para min é un rollo que, joder, que me emociona bastante, porque el é máis pequeno que min, vino nacer prácticamente, sabes? Eu estar con un grupo, a verdade que é unha cousa que sempre me toca a fibra. E nada,